Evanxeo de Lucas, o anuncio do nacemento de Xesús. Aos seis meses, Deus mandou o anxo Gabriel a unha vila chamada Nazaret, onde a unha rapaza prometida a un home da casa de David, que se chamaba Xosé. O nome da rapaza era María. Entrando onde estaba ela, díxolle: «Alégrate, chea de graza, o Señor está contigo». Ela turbouse con estas palabras, cavilando no que podería significar o saúdo aquel. O anxo continuou: «Non teñas medo, María, porque ti atopaches graza ante Deus. Fíxate, vas concibir no teu ventre e darás á luz un fillo, o que lle poñerás de nome Xesús. Será grande e chamarase Fillo do Altísimo, e o Señor Deus darálle o trono de David, seu pai. Reinará por sempre na casa de Xacob, e o seu reinado non terá fin». María respondeulle o anxo: «E como pode ser isto, pois eu son virxe?» O anxo replicoulle: «O Espírito Santo baixará sobre ti, e o poder do Altísimo cubrirate coa súa sombra. Por iso, o que vai nacer de ti será santo e chamarase Fillo de Deus. Aí tes a túa curma Isabel, que concibiu un fillo na súa vellez, e xa está de seis meses a que chamaban estéril, que para Deus non hai imposibles». María contestou: «Velaquí, escrava do Señor, cúmprase en min o que dixeches». E o anxo marchou de onda ela.